mostrar a seguinte lámina. Partindo do noso modelo de A4 vertical, creamos o seguinte recagro que vedes que é igual que na primeira lámina de 200 por 200, coordenada da esquina inferior é 5,73.5, así que partindo do noso modelo, onde xa temos o bloque do cadro de rotulación, se non o tedes, podedes eliminar o cadro de rotulación e volver a importalo. Feito, aquí se das doble clic, vedes que se abre a ventá onde podemos modificar o noso cadro de rotulación, que corresponde ao bloque que aquí temos. Ben, empezamos facendo o recagro coa ferramenta rectángulo. Indicamos a primeira coordenada, 5,73.5. Aí está. E agora a coordenada relativa, xa que sabemos o tamaño, que é de 200 por 200. Ben, xa temos o noso recagro. Agora vamos a facer unha liña que divida a metade ese recagro. Escollemos a ferramenta de puntos medio, que está aquí, a restricción, perdón. Se non coñecedes a restricción, se poñedes o rato en riba da icona, podedes ver aí esa lenda flotante, esa axuda flotante, onde te indica o nome da restricción. Ben, agora seguimos coa liña mediante dous puntos, clic nun extremo e clic no outro. Ben, o seguinte paso vai ser facer todas estas liñas, que son 5 liñas máis a maiores desta, de forma que xa teñamos, digamos, todas as divisións. Para iso escollemos esta liña e vamos aquí a ferramenta de xirar, onde te indica o centro de xiro. Bueno, temos aquí o punto medio. Agora indícache un punto de referencia a partir do cal xiramos, pois o extremo, e agora indica un destino para xirar, que sería o ángulo. Vamos a desactivar isto. Podemos colocalo en calquer lugar. Aparece esta ventana, indicamos un número de copias a maiores que vamos facer a parte desta, e o ángulo, que vai ser 30 grados. Aí está. Ben, agora facemos a circunferencia coa ferramenta circunferencia, e podemos usar esta ou esta. Esta xa vimos, vamos usar esta, onde agora indicamos o punto medio, que era este, clic, e agora vamos a outro punto medio, ou se queredes, o extremo dunha das liñas. E xa temos a nosa circunferencia cos sectores. Seguinte paso é crear estes triángulos. Vedes que van dun extremo a outro e acaban aquí abaixo. Pois nada, facemos os triángulos, usamos a ferramenta de sempre, a liña mediante dous puntos, xa temos forzar extremos e empezamos a debuxar o primeiro triángulo e o segundo. Ben, agora temos que facer as circunferencias que vemos aquí, estas, cuso centro é este de aquí. Pois seguimos coa mesma ferramenta. Agora escollemos este centro e punto. Ben, forzamos intersección. Esta vai ser a intersección e o punto, pois, é este de aquí, o extremo. Ben, para non ter que volver facela e repetir varias veces, o que facemos é realizar copias. Vedes que aquí temos 1, 2, 3, 4 e 5 copias a maiores. E están separadas, isto eran 30 grados, como vedes aquí, cada sector, 30, 30, 60. Repetimos entón, xiramos, escollemos o centro de xiro, que vai ser aquí,
escollemos a referencia e o destino, que neste caso pois van ser pois 30 e 30, 60 grados, e son 5 a maiores. Ben, xa temos as nosas circunferencias. Agora podemos facer as liñas interiores do triángulo. Aquí o vedes, na intersección. Pois imos aló coa mesma ferramenta. Son liñas paralelas ao primeiro triángulo. Ben, agora faltanos as circunferencias interiores, que vedes aquí diferenciase en 10 milímetros respecto ao radio da circunferencia máis grande. Cal é o radio da circunferencia máis grande? Pois non sabemos, temos que averigualo. Para iso, temos aquí unha ferramenta aquí que nos dá información, pois distancia entre dous puntos. Pois marcamos o primeiro punto, pois aquí, e o segundo. Vale, esa temos esa información. Aí podedes ver a distancia 42,26. Bueno, pois é 42,26 o radio, a circunferencia pequena será 32,26. Pois facemos circunferencia centro en radio. Aquí indicamos o radio 32,26 e agora o colocamos. Vamos colocar un e vamos copialo e rotalo. Igual que antes, indicamos, como nos dice aquí, centro de xiro, referencia e o destino. 5 copias igual que antes e listo. Ben, xa temos o noso debuxo. O deixamos aquí e na próxima lámina o que faremos é eliminar as liñas que nos sobran.